Bueno, buenos días a todos y todas. Continuamos con las sesiones técnicas de la Dirección Xeral de Saúde Pública. La charla de hoy es sobre el informe de situación de un programa clásico que se lleva en salud pública y que es el programa de zonas de baño de la Comunidad Autónoma de Galicia. Justamente estamos en plena campaña, ya que se ha realizado el muestreo inicial que se realiza previamente al comienzo de la temporada de baño, que empieza realmente mañana 1 de junio. O sea que estamos ahí previo al comienzo de la temporada. Bueno, me acompaña la directora de Salud Pública, Carmen Durán, el jefe de Servicio de Sanidad Ambiental, Manuel Álvarez Cortiñas, y María Fe Montero Torreiro, que es la jefa de sección del Servicio de Sanidad Ambiental y que es la encargada del programa de zonas de baño. Maife nos va a presentar el informe de zonas de baño del año, de la temporada pasada, del año 2021, y que se encuentra publicado íntegramente en la web de la Consellería de Sanidad. Bueno, y sin más empezamos recordando que esta sesión la podéis consultar en la intranet y que además, bueno, y que podéis dirigir preguntas, dudas, comentarios o lo que queráis al mail de la Escuela Gallega de Salud Pública. Bueno, Maite, pues cuando quieras, partimos de bueno, está aquí, sí, perfecto. Hola, buenos días. A ver, esperas. Nada, no. Mira, dale para aquí y ya está. Ahí. Y ahora vas en diapositivas o la diapositiva. La presentación. Bos días. Vou presentar o informe do programa de vigilancia das zonas de baño de Galicia do 2021. Defínense augas de baño como aquelas augas superficiais onde se prevexa que poida bañarse un número importante de persoas e nos que non exista unha prohibición ou recomendación permanente de non bañarse. Nestas augas pode haber unha contaminación microbiolóxica de orixe fecal que pode supoñer riscos para a saúde dos bañistas como gastroenterite ou problemas respiratorios. Estes problemas de saúde normalmente non supoñen gravidade, pero afectan a un elevado número de persoas expostas. É por iso que a Dirección Xeral de Saúde Pública, desde mediados dos 80, leva a cabo o programa de vigilancia sanitaria das zonas de baño de Galicia, sendo unha prioridade a difusión de información ao público xeral. Aquí a lo mejor. Sí. Perdón. O marco legislativo deste programa baséase na normativa europea, en concreto na Directiva 2006/7/CE relativa á xestión da calidade das augas de baño e a decisión de execución da Comisión que establece un símbolo para informar ao público da clasificación das augas de baño de calquera prohibición ou recomendación que afecte a este. Esta directiva europea foi transposta á legislación nacional no Real Decreto 1341/2007 sobre xestión de calidade das augas de baño. Para a inclusión dunha nova zona de baño no censo oficial, síguense varios pasos. En primeiro lugar, o concello onde está situada a zona de baño presenta unha solicitude de alta ante a Consellería de Sanidade. Logo, a Dirección Xeral de Saúde Pública avalía esta solicitude previo informe da Xefatura Territorial de Sanidade e do organismo de vacía correspondente. Se esta avaliación é positiva, a praia entra en vigilancia sanitaria fora do censo e se inician os traxes periódicos durante a tempada de baño. Despois dun período de entre 2 e 4 anos, avalíanse os resultados destes controles periódicos e se o resultado é positivo, a praia inclúese xa no censo oficial. O censo oficial de zonas de baño depende do Ministerio de Sanidade e as praias están incluídas no Sistema de Información Nacional de Augas de Baño, NAIA.
Nesta tempada que vai comenzar, 2022, están dados de alta neste censo oficial 507 puntos de mostraxe pertencentes a 490 zonas de baño, sitos en 114 concellos. En concreto, 444 destes puntos de mostraxe son marítimos e 63 continentais. Nesta nova tempada existe unha nova zona de baño neste censo, que é a de Correchouso, en Laza, Ourense. Hazlo con el avanzar Sí, página. sí. Segundo o Informe Nacional de Calidade das Augas de Baño 2020 do Ministerio de Sanidade, as zonas de baño de Galicia son o 22,6% das zonas de baño de España, ocupando o primeiro lugar. En concreto, o 19,7% marítimas e un 2,9% continentais. Se miramos polo informe da Unión Europea, España ocupa o cuarto lugar en canto a zonas de baño, con un 10,2%, e Galicia, dentro da Unión Europea, ten o 2,3% das zonas de baño. En canto aos resultados do programa, vemos que nos tres principais indicadores deste programa o cumprimento é cercano ao 100%. O número de mostras recollidas foi aumentando ano a ano e no 2021 foi de 5.503. En canto á tempada de baño oficial, de forma xeral, é do 1 de xuño ao 30 de setembro, aínda que hai zonas de baño onde a tempada é máis curta, como as Illas Cíes e Ons, con limitación xeográfica especial, e varias zonas de baño continentais na provincia de Ourense e Pontevedra. A inspección anual das zonas de baño é levada a cabo por os farmacéuticos inspectores de saúde pública, que comproban a presencia de residuos na auga e na area, a correcta sinalización das zonas de baño e os posibles indicios de cianobacterias en zonas de baño continentais. As mostraxes levas a cabo a empresa pública Trasatec a través dunha encomenda de xestión e realiza de forma xeral 10 mostraxes, unha previa ao inicio de tempada e 9 durante a tempada. Por último, o Laboratorio de Saúde Pública de Galicia realiza análisis de mostras e os parámetros microbiolóxicos que se determinan son enterococos intestinais e Escherichia coli. Durante a tempada de baño considérase mostra de auga de baño contaminada aquela con valores de Escherichia coli superiores a 800 NPM 100 ml e ou enterococos intestinais superiores a 500 NPM 100 ml. As actuacións que se levan a cabo en caso de encontrar unha auga contaminada é unha comunicación inmediata ao Concello para que sinalice a playa como con contaminación temporal, tamén comunicación ao organismo de vacía correspondente e repetición da amostraxe o antes posible para seguir a evolución desta contaminación. Tamén é importante, como xa dixemos anteriormente, a información á cidadanía. Durante a tempada de baño, publicarse os resultados dos controis tanto no mapa de zonas de baño de Galicia como na páxina web da Dirección Xeral de Saúde Pública. Finalizar a tempada de baño, publicarse os resultados da clasificación sanitaria, tanto no mapa como na páxina web, e os resultados definitivos dos controis, tanto no NAIADE como na páxina web da Dirección Xeral de Saúde Pública. Despois de finalizar a tempada de baño, faise o cálculo da clasificación sanitaria final de cada zona de baño. E as augas se clasifican en calidade excelente, boa, suficiente ou insuficiente. Para este cálculo, baséase na directiva europea que ten en conta os resultados das 4 últimas tempadas e o percentil da función normal de densidade de probabilidade. En canto á tempada pasada, 2021, os resultados foron os que se mostran en esta diapositiva. Vemos que o 91,9% das augas de baño foron excelentes, 6,3 boas, 1,2 suficientes e 0,6 insuficientes.
Polo tanto, 98,2% das zonas de baño obtiveron unha clasificación boa ou excelente. Se comparamos os resultados en augas marítimas e continentais, vemos que nas zonas de baños continentais hai unha calidade máis baixa que nas marítimas, 64,6 frente a 95,9. Pero, se sumamos as excelentes e as boas, os resultados son similares, 99,3 nas marítimas e 90,8 nas continentais. Tamén, se comparamos os resultados do 2021 co dos 4 anos anteriores, tamén se observa unha clara melloría da calidade das augas de baño. En canto ás excelentes, pasaron dun 80,8 a un 91,9 o ano pasado, e as insuficientes disminuíron 2,4 en 2017 a un 0,6 no ano pasado. É importante falar das zonas de baño con clasificación sanitaria insuficiente. Segundo tanto a directiva como o Real Decreto, nos di que as autoridades competentes aplicarán as medidas necesarias para que todas as zonas de baño sexan de calidade polo menos suficiente. En concreto, o artigo 4.4b da directiva nos di que a avaliación da calidade das augas de baño podería efectuarse sobre unha base de serie de datos relativos a menos de 4 tempadas se se produciron cambios que podan afectarlle a clasificación sanitaria das augas de baño. Polo tanto, é unha obriga das administracións competentes realizar obras de mellora da calidade de auga nestas praias con carácter urxente. Nesta tempada 2022 hai 6 zonas de baño con clasificación sanitaria insuficiente, nas que está prohibido o baño. 3 no censo oficial, Río Furelos e Melide, a Freixa 1 e 2 en Ponteareas, e 3 das zonas de baño que están en avaliación, Lires en Cee, Celeiro en Viveiro e Nanín en Sanxenxo. Ademais, tamén existen 16 praias que teñen prohibición permanente do baño, xa que foron eliminadas do censo oficial por ter clasificación sanitaria insuficiente durante 5 tempadas consecutivas, das cales 10 que están na provincia da Coruña, 4 en Lugo e 2 en Ourense. A información sobre estas praias onde está prohibido o baño, tanto por ter clasificación sanitaria insuficiente como por ter prohibición permanente do baño, está disponible tanto no mapa de zonas de baño como na página web da Consellería de Saúde. Por último, tamén falar das zonas de baño que están en evaluación previas á inclusión no censo oficial, que son, nesta tempada que vai comenzar, un total de 18, 6 na Coruña, 5 en Lugo, 2 en Ourense e 5 en Pontevedra. Por último, unha pequena mención á proliferación de cianobacterias, porque son importantes, porque estas cianobacterias supoñen un risco para a saúde durante o baño por contacto a través da pel, consumo accidental de auga e inhalación. E poden provocar síntomas irritativos, problemas gastrointestinais e actividade tóxica sobre o cidadán. As actuacións en caso dunha proliferación masiva de cianobacterias serían intensificar a vigilancia das mostraxes, informar as autoridades da poboación e recomendacións da OMS en función dos resultados analíticos. Polo tanto, a Consellería leva a cabo un programa de seguimento en colaboración con os organismos de vacía correspondentes, Confederación Hidrográfica Miño-Sil e Augas de Galicia. A Dirección Xeral de Saúde Pública establece 3 niveis de risco. O nivel 1, baixa probabilidade, cando os niveis de cianobacterias son inferiores a 20.000. Nivel 2, moderada probabilidade, cando os niveis de células están entre 20.000 e 100.000, e nivel 3, alta probabilidade de efectos adversos, cando os niveis de bacterias son superiores a 100.000 ou hai presencia de toxinas.
en caso de nivel 2 e 3, infórmase aos concellos para que sinalicen a praia recomendando o non bañarse. Na actualidade temos en seguimento de zonas de baño, das cales 8 pertencen á Confederación Hidrográfica Miño-Silla, están ubicadas nas provincias de Ourense e Lugo, e 2 de Augas de Galicia, en Coruña e Pontevedra. No 2021 houbo 4 zonas de baño onde houbo proliferación masiva de cianobacterias, que foron 2 no Encoro das Conchas, Porto Quintela, Bande e o Corvo Arrola en Muiños, unha na provincia da Coruña, Regato das Forcadas, que desemboca na praia de Vilarrubén, Valdoviño, e, por último, no Encoro de Prado, a zona de baño dos Franceses. En canto ao seguimento do Encoro das Conchas, vemos que durante a tempada de baño a presencia tanto de cianotoxinas como de altos niveles de cianobacterias impediu o baño nas 2 zonas de baño deste encoro desde finais de xullo hasta finais de setembro. Pois nada máis, moitas gracias, un saúdo.